Bos días a todos, 13º programa de Ourense Fala. Eu son Borja Rodríguez e comigo está David Pérez. Bos días, David. Bos días a todos. Hoxe temos unha convidada moi especial. Ela é Paula Feijó. Bos días, Paula. Hola, bos días. Ela é arquitecta urbanista e é unha das redactoras do PEMUS. Xa nos contarás así de entrada un pouquiño que é o PEMUS. Pois vamos a ver, o PEMUS son as siglas de Plan de Mobilidade Urbana Sostible. Que é un PEMUS? Pois é un documento que se redacta un pouco para... ten como obxectivo recabar a información, o diagnóstico da mobilidade nun entorno, nun territorio concreto. Neste caso traballamos sobre a cidade de Ourense, sobre o seu ámbito urbano, cun diagnóstico previo de como está a situación actual na cidade en canto a mobilidade. Plantéxanse un cambio na mobilidade da cidade, con as accións a implantar a corto, medio e longo plazo, para que realmente a mobilidade cambie. Cal é a aposta do PEMUS? Pois sempre unha aposta por medios de mobilidade sostibles, incentivar o transporte público en detrimento do uso do vehículo privado, a implantación de que a cidade cada vez teña máis espacio para os peóns e menos para os coches, a pacificación do tráfico, en definitiva a implantación de medios de mobilidade máis sostibles na cidade. Este diagnóstico que nos traes aquí, o PEMUS, Sí. como ve o enfermo? Como ve a cidade de Ourense agora mesmo? Pois a cidade de Ourense, o plan de mobilidade que nos redactamos, todo isto parte dun proceso anterior que se chamou Móvete por Ourense, que seguro que vos sona. Foi un proceso participativo que durante máis dun ano levamos a cabo nesta cidade, en el traballando con diferentes asociacións, Stop Accidentes, Discafis Cogami, a Policía Local, os buses urbanos, os taxistas, a Federación de Comercio, as AMPAs dos colexios. A que se chegou? Pois se chegou a un diagnóstico da mobilidade na cidade. Ourense en canto a mobilidade é un suspenso, pero vamos, rotundo. A cidade deseñouse e foi crecendo de forma que sempre se foi priorizando ao vehículo privado, e ao final as nosas rúas están plagadas de coches mal estacionados, hai unha dependencia excesiva por parte da cidadanía do vehículo privado. Pero tamén é certo que é normal, porque tamén o transporte público, por exemplo, nesta cidade, está totalmente obsoleto, diseñado nos anos 80, non se han volto a renovar, non se han volto a reestruturar as liñas, nin as frecuencias, co cal o crecimento da cidade non ten ese soporte de transporte público que debería, co cual é normal que ao final a cidadanía dependa do vehículo privado e queramos, despois a mala costumbre de querer chegar en coche a todos os sitios, non? Entonces, pois é un pouco eso, o diagnóstico moi negativo de como está a cidade, todo por facer. Porque hai liñas de autobuses que teñen máis de 30 anos. Sí, as liñas actuales diseñáronse nos anos 80, algunhas sí que se foron reestructurando, pero sí é, por exemplo, moi curioso, poñovos un exemplo, como toda a zona universitaria non ten un soporte de transporte público para que a xente poida ir en transporte público á universidade. O centro hospitalario, as liñas de buses, hai moitísimas liñas de buses que pasan por ali, pero os horarios non coinciden cos cambios de turno. Por exemplo, se a cousas tan curiosas como estas, pois é o que está ocorrendo na cidade, co cual os traballadores do centro hospitalario van no seu vehículo privado, o tema das carencias de transporte público con todos os polígonos industriales e cos concellos limítrofes. Nunca se estableceu un protocolo de convenio con concellos limítrofes para poder dar cobertura a todos os traballadores
cerca de 10.000 que se desplazan a diario ao polígono, por exemplo, de San Cibrao, co cual, se tú non tes alternativas ao teu vehículo privado, é normal que collas o teu coche. Eu, por exemplo, a miña experiencia, eu traballei no Tecnópole durante unha temporada e só puiden coller o bus unha vez e tardou, creo que non sei se foi unha animalada, non sei se foi unha hora ou unha cousa así que era, se eu teño que coller isto todos os días é imposible porque primeiro por horarios é inviable e segundo, as liñas son poucas e logo é que deu 20.000 voltas. Eu non sei moi ben por onde se meteu, pero deu 20.000 voltas. Entonces eu penso no traballador medio que se teña que desplazar ao polígono a Tecnópole e para él o transporte público é irrisorio. Prácticamente imposible, claro, porque ese é un dos grandes problemas. É dicir, se hai unha gran cantidad de xente traballando tanto en Barreiros como en San Cibrao, ocórreseme, pero hai máis zonas dos arrabaldos da cidade no que está a xente traballando. Totalmente. Esta xente que vive no Couto, que vive na Ponte ou que vive no centro vai ir sempre en coche. De feito, a mí unha vez teme cadrado de coller o coche ás 8:30 da tarde aproximadamente e sair ás aforas da cidade e hai moitísimo tráfico, unha pasada. Claro, porque ao final todos eses traballadores, toda esa masa humana ten que desplazarse no seu vehículo privado. Eso que fai? Pois que teñamos unha mobilidade totalmente nada sostible, pero porque ao final os que gobernan teñen que darlle solucións aos cidadáns para que teñan alternativas a ese uso do vehículo privado. Claro, todo pasa por aí, Esa é un pouco, se me permite, esa parte excusable, pero logo tamén hai unha boa parte de poboación que non é excusable o seu uso do vehículo. Desde logo, hai xente que colle o coche para desplazamentos. Curiosamente, no proceso participativo, no Móvete, fixemos moitísimas enquisas. Parte das enquisas foron os centros escolares, non? Entón, había, curiosamente, foron casi 5.000 máis ou menos entre pais e nenos. Curiosamente, unha alta porcentaxe de nenos e pais van en coche privado ao centro escolar vivindo nun radio de 1 kilómetro. O sea, eso, por qué? Pois porque elles máis cómodo, porque despois xa marchan a traballar. Quero decir que ao final tamén está a parte cómoda de cada un de nós, non? Que fai un uso excesivo do vehículo privado, pois porque tamén do diagnóstico sale que tamén un pouco porque se vos fixades nas rúas da cidade hai coches aparcados, mal estacionados en todos os lados, entonces tamén saliu do proceso ese sentimento como de impunidade, de aparco onde sea que non me multan, non? Por que non me multan? Pois porque realmente a policía local ten moi poucos efectivos e non poden estar en todos os lugares da cidade. Entón, pois ao final, volvémonos incívicos, facemos co coche, facemos un abuso del, e ao final as rúas da nosa cidade son invivibles, o sea... Que falaría de egoísmo, máis que de incivismo. Sí, tamén é de egoísmo e de non pensar nos demais, realmente. Sí, bueno, é que aparte, a xente que non vive aquí, é que hai auténticas rúas que son, para pasar co coche, son un auténtico... Totalmente. Tens que ir facendo zigzag. Penso, por exemplo, na Avenida Buenos Aires, non? Sí. Hai nun tramo que prácticamente está a un lado e a outro, e ten que facer zigzag, perdón. E despois hai coches que suben, outros que baixan, que non son da mesma, non é unidireccional. Entón podes atopar que estás facendo zigzag e que che ven un coche de arriba. Sí. E outro exemplo pode ser Juan 23, é outro auténtico desastre. O carril de baixada. Este é cal peor, porque como ten que pasan moitísimos buses, teñen que ocupar o carril esquerdo, co cal o carril dereito xa queda completamente inutilizado. Sí, totalmente. E agora que cortaron Concordia, moito máis, porque podes te atopar indo polo teu carril, tendo que esperar para pasar para a esquerda, e despois unha acumulación de coches que en principio ían ir cara a Concordia, pero xa non poden ir, entonces veñen, e aí é un punto negro agora mesmo da circulación. Totalmente. Pero, bueno, se me permitides avanzar un pouquiño, o tema da mobilidade, xa me comentaches que fixes o programa con Benny Bouzado, que saudamos dende aquí. Pero eu quería avanzar, quería entrar un pouquiño máis no que a plasmación, no, desta mobilidade, é dicir, entrar un pouquiño no PEMUS, que nos comentes un pouco cales son os obxectivos a
a corto prazo, e, bueno, un pouco a medio a longo prazo. Pois mira, a corto plazo para nós o obxectivo fundamental é o tema da seguridade, vale? É completamente, vamos, desde o noso punto de vista técnico e cidadán, é completamente inaceptable que nesta cidade siga habendo accidentes, atropelos de forma moi reiterada. É unha cidade de máis de 100.000 habitantes. Por exemplo, este ano no Congreso Nacional de Mobilidade en Madrid, que se celebrou en outubro do 19, 14 cidades españolas de máis de 100.000 habitantes recibiron o premio por siniestralidade cero. Eu creo que o obxectivo fundamental é que haxa cero víctimas mortais no que é o ámbito, o casco urbano da cidade. Na cidade non pode haber mortes por atropelos. Entón, haberá que traballar en poñer todos esos medios para que isto non ocurra. Para elo é fundamental, bueno, eu traigo aquí unhas notas porque son moitas, pois revisar a ordenanza de tráfico, a pacificación do tráfico ca implantación do Ourense 30, implantación de rutas peatonais seguras, incorporando mellora nos pasos de peóns e o seu entorno, a iluminación, infinidade de cousas que se poden facer no entorno dos pasos de peóns para que realmente o peón sexa visible, porque en moitos está totalmente oculto por contenedores, coches estacionados na proximidade do paso de peón, co cual o coche que vai, o conductor non ve o peón. A iluminación é fundamental de noite, pois porque os coches teñen luz, pero o peón non ten luz, non leva unha iluminación en sí mismo, co cual haberá que iluminar ben os pasos de peóns. A execución de elementos de calmado na rede viaria, a implantación, ao final creo que aprendemos a golpe de multas, entonces pois haberá que implantar radares na cidade, radares fixos, radares móviles, para que haxa un control exhaustivo da velocidade na cidade. Despois é fundamental traballar cos centros escolares, pois para que os nenos ao final enseñanos os maiores cousas que perdemos polo camiño, non? Entón, pois traballar en charlas, talleres, a implantación do camiño escolar seguro, de forma que a través das AMPAs pois se empecen a implantar esas rutas escolares para que os nenos non sexan cada vez máis autónomos e non dependan tanto do vehículo, porque é un mal exemplo o que os pais fan cos nenos. E despois eso, o control do cumplimento da propia normativa de tráfico, que se estacionas mal, pois que te multen. Para eso haberá que implementar medios tecnológicos pouco a pouco na cidade, non? Pois porque os efectivos policiais non poden estar en todas as rúas. Entón, pois haberá que implantar control de accesos na zona peonil, pois para con cámaras, pois para que os coches que realmente acceden á zona peonil, ahora mesmo todo o casco histórico que é peonil, a Rúa do Paseo, Santo Domingo, etc. Hai prazas do casco histórico que ao final son un almacén de coches, hai coches estacionados todo o santo día. Totalmente. Todo eso hai que controlalo, que poida pasar quen teña, pois quen sexa residente ou quen no horario de carga e descarga, e fora dese horario pois é unha zona para o peón, non unha zona para que os coches circulen libremente, pero todo eso hai que implementalo pouco a pouco con novas tecnoloxías, etc. A medio largo plazo, pois a medio largo plazo si se plantea pois que cada vez as formas de desplazamento sean máis sostibles, e para eso hai que revisar o transporte público, fundamental, ir gañando pois espacio para o peón con novas peonalizacións na cidade, humanización de calles, ampliación de todo eso, pero previamente a eso hai que controlar que o que xa temos peonil funcione como peonil. Entón, pois, un pouco é por aí o... Claro, estas medidas todas están moi ben, pero vou dar un par de datos que, bueno, seguramente me teñas que corrixir, así que estou aberto a esa reflexión. Ou non. Estas medidas teñen que loitar
cunha cidade que ten un ratio do parque móvil de 85.000 Sí. coches aproximadamente para Aproxima. 105.000 habitantes. Sí, E ten aproximadamente. un par de rúas que me parece son Progreso e Home 23 Sí. que no máximo do día pasan 147.000 coches, Bueno, parece. ahora mismo non hai aforos, estuveron facéndose os aforos, todo o que é o plan de mobilidade urbana sostible, fixémolo sin ter un aforamento nas rúas, nunca se fixe un aforamento nas rúas da cidade. Hai unhas espiras de tráfico que son pois unhos mecanismos que conta que o que fan é calcular a intensidade media diaria, pero non é un aforo ben feito, onde realmente eses datos creo que agora no plazo dun mes, dous, o Concello vai nos ter, porque constame que os encargaron para empezar a traballar nesas simulacións de tráfico que son tan necesarias e no que o PEMUS recollemos que realmente para empezar a cerrar rúas ao tráfico rodado hai que ter unhas simulacións de tráfico para saber, pois para dar alternativas ao coche. Quero decir, a mobilidade é unha disciplina moi transversal, co cual calquera acción que implantes vai afectar non só no entorno próximo, sino moito máis alá, co cual os pasos que se vayan dando teñen que ser pasos firmes, seguros e moi ben programados para que a cidadanía non teña ese impacto, non se volva esa reacción de non querer o cambio. Quero decir, que noutras cidades fíxose a golpe de decisión política e non pasou nada. Nun primeiro momento, si hai unha certa reacción negativa por parte da cidadanía a calquera cambio, pero realmente co tempo demóstrase que todo que vai encamiñado a reducir o uso do coche privado, a que a cidade sea máis vivible, que tú vayas seguro, que os nenos podan ser máis autónomos, as persoas maiores, que as calles sean máis accesibles, todo eso ao final é beneficioso para a cidade. Sí, sí. Entón un pouco eso. Quería comentar, entón eu teño escoitado comentarios moi negativos con respecto á peonalización. Non sei se ti tamén ves ese feedback negativo. Poño un exemplo que non escoitei esta fin de semana que a min chocou, é dicir, non sabía tampouco contestar, que era unha persoa que me dicía que ela non estaba a favor de peonalizar a Rúa Concordia porque era unha rúa empinada e que a xente que ia a pasear as rúas que son chairas, non? A min chocaba, parecía un análise un pouco, non sei, pois logo en Vigo terán que ir, non sei. Entón, pero bueno, isto serva como exemplo para a resistencia da xente aos cambios. É dicir, Ourense somos casi a capital do tradicionalismo, non? Custanos moitísimo cambiar, evolucionar. Parece que un engadido, non? Sí, desde logo, calquera paso, se me preguntas a min concretamente por que opino sobre a peonalización de Concordia, vamos a ver, eu creo que todos os pasos encamiñados a que o peón teña máis espacio van a ser positivos, vale, para a cidade. Nun primeiro momento, porque a xente reacia? Bueno, somos desconfiados por natureza ante calquera cambio. Eu creo que é así. A nosa zona de confort, non? Efectivamente, sair da zona de confort e non saber que vai acontecer, pois ao final xenera esa reacción negativa ante calquera cambio. Frente a xente que os cidadáns que dicen que vai a ser negativo e tal, son opinións personais, porque ao final en todas as cidades onde se foi gañando espacio para o peón e onde progresivamente se van facendo peonalizacións, os datos e os estudios con datos, non con opinións. Que dicen? Pois dicen que a cidade gaña en visitantes, en turistas, que o comercio se incentiva. Por que? Pois porque ao final o comercio de rúa, non o comercio de grande superficie nin de centro comercial, o comercio de rúa, ese achegamento é todavía maior se tú vas por un espacio que invita ao ocio, vale? Que acontece? Que
As peonalizacións ben feitas realmente non é cerrar unha rúa ao tráfico. Teñen que levar aparelladas unha serie de mellora urbana dese espacio, cunha humanización dese espacio e cunha intervención urbanística onde realmente se reflexe que aí hai un cambio, que a rúa cambia. É un pouco que se bota en falta en Concordia, non? Ese tipo de medidas extra, aparte da restricción. Claro, efectivamente. Eu entendo que esas medidas extra van a vir, non? O sea, a programación é esa. Si me preguntas si está ben que se houbera cerrado o tráfico previa a esa humanización, é un paso máis. Quero decir, a min non me parece negativo, vale? Non me parece negativo. Que ocorre? Que non tes a sensación agora mesmo de subir Concordia, non tes a sensación de espacio humanizado como tes pois na Rúa do Paseo, etc. Tamén é certo que, por exemplo, Santo Domingo non se humanizou. Siguen as beiras rúas estreitas. En Santo Domingo cerrouse o tráfico, sin máis. Que ocorre? Que en Santo Domingo si se puxeron os volardos, co cual pois si tes esa sensación de que podes ir polo medio da rúa, non? E non vai ocorrer nada. Pouco a pouco, Concordia, cando se interveña nela, se humanice, se cambie ese espacio, a plataforma única, etc., pois si vas a ter esa sensación de penalización, non? Polo que vos digo. Pero as opinións son opinións e os datos son os datos. Entón, técnicamente, ninguén pode decir que as penalizacións cerran comercio. Non, é todo o contrario. A xente compra máis nunha rúa humanizada, onde tú te sentes agradable para pasear, vas seguro cos teus nenos, que nunha rúa onde pasan vehículos, hai coches estacionados. É así. É increíble que haxa que acudirá a estudos, pero eso a mí pareceme lógico, me parece palmario. Claro que é lógico, que pasa que hai estudios, pois porque como en Ourense vamos a cola de casi todo, realmente noutras cidades onde si se fixo xa un plan de penalizacións moi agresivo, pois está demostrado, temos moitos exemplos. E que podemos facer incluso o pensamento contrario, non? Pensar que o paseo, se pasaran coches, ia ser a rúa que é, eu penso que nin de broma, vamos. Claro, efectivamente, é o exemplo da Rúa do Paseo. É que, por exemplo, é que esa é unha rúa chave porque, bueno, aparte porque está moi ben situada, sí, pero en realidade é unha rúa amplia, é unha rúa peonil, é unha rúa onde a xente, digo, que non viva en Ourense, non sepa como é onde están as tendas grandes, non? Eu penso que debe ser a rúa máis cara de Ourense. Sí, home, probablemente. En parte por iso, porque a xente pasa por ali, a xente merca ali, porque é onde están, bueno, hai un Zara, hai un Santander, hai bancos, e que eu penso que se fora unha rúa normal, pois non sería moi distinto que pode ser a Avenida Buenos Aires, que está a 200 metros máis... Ou a Rúa Progreso, que está totalmente decadente. Que é un desastre, esa rúa é outro desastre. Exactamente, pois porque non invita a ese uso do espacio público e dese ocio e dese... Bueno, e tamén porque hai inmobles que, bueno, que parece que están en auténticas ruínas. Sí. Outro tema, non? Pero outro dos mitos, dos falsos mitos da penalización é que prácticamente se vai prohibir entrar co coche á cidade. Eso é falso, non? Porque eu teño entendido que vai haber unhas vías, non sei se me podes explicar esto. Sí, a ver, a idea é cada vez ir ampliando máis ese ámbito peonil, non? Pero de forma que o tráfico rodado pois sexa máis efectivo, cunhas liñas de transporte público que apoyen ese tráfico rodado perimetral, de forma que os cidadáns, os ourensáns, non teñamos tanta dependencia do vehículo privado. Porque o gran problema dos centros urbanos, eso tamén hai 1000 estudios, é que a maior parte da xente vai ao centro en coche porque hai prazas de aparcamento para aparcar. Si tú non tes aparcamento en superficie, xa o coche non o levas, se non tes onde aparcar. Entón, ao final, os centros urbanos convértense en trayectorias circulares para atopar praza de estacionamento po coche,
para tú facer pois as compras ou ir a pasear ou o que sexa. Si tú cada vez pos máis impedimentos ao vehículo para entrar nese centro, ao final a xente terá que pois coller o autobús, etc. Pero claro, para eso haberá que estruturar as liñas de buses, haberá que facer unha rede de aparcadoiros no entorno dese ámbito para que tú poidas deixar o coche estacionado de forma segura, pois falo de aparcamentos disuasorios, novos aparcamentos rotatorios. Ao final a circulación é nunha ronda, pero nunha ronda de sentido único, como en todas as cidades. Non é inventarse nada, está todo inventado, é copiar vos exemplos do que se fixo noutras cidades, do noso entorno. Ao final é eso, pero claro, a prohibición do coche, refírome do coche privado sin ser residentes. Os residentes, evidentemente, van poder acceder aos seus garaxes, a carga e descarga igual, os vehículos de emerxencias. Hai un tráfico, pero hai un tráfico moi menor nese todo ámbito. Claro, porque o que eu penso é, ti que fixo que ter máis e mellor información que nós, cales van a ser os próximos pasos que se van dar? É dicir, ímonos a topar un Ourense moi distinto nos próximos 5, 10, 20 anos de como é agora? Ou realmente teremos que esperar outros 10 anos para que exista outra peonización? Ao final, vamos a ver, o Plan de Mobilidade Urbana Sostible establece un cronograma de pasos a seguir, vale? É un documento técnico totalmente flexible porque realmente non é un marco xurídico, non ten rango xurídico de cumplimento. Son estudios técnicos que salen pois do proceso participativo, máis todo o diagnóstico, máis todas as accións que se consideran necesarias implementar na cidade para chegar a ese novo modelo de cidade, vale? Que ocorre? Que ao final é un documento en papel que nos explicamos varias veces, os que nos gobernan coñecen o documento, pero ao final as decisións sempre son políticas, quero decir, ao final tú podes ter un documento técnico e quedar nun caixón. Cales son os pasos a seguir? Pois entendemos que son os pasos que no plan de mobilidade están. Ademais está o apoio de todos os grupos de goberno, non só os que gobernan, sino tamén de toda a oposición. Neste tema da mobilidade todos están na mesma liña para que realmente na cidade empecen a facerse cambios, pero ao final pasan pois por decisións políticas e técnicas internas dos técnicos que traballan no concello. O sea, é dicir, tócanos agardar. Claro, tócanos agardar, eu entendo, bueno, e constame que se está traballando neses pasos, pero que acontece? Que para dar determinados pasos, pois require pois un marco xurídico, hai unha tramitación administrativa, por exemplo, tema de transporte público. É necesario redactar un prego de prescripcións para sacar a concesión que está en precario desde fai uns anos. Co cal, hai unha serie de documentación administrativa e de pasos previos que hai que ir dando para que realmente no prazo de 1-2 anos empecemos a ver cousas na cidade. Quero decir, non son cousas inmediatas. Entón, esta prácticamente unha das últimas preguntas que che quería facer, que xa te adiantaches un pouquiño. Este PEMUS está diseñado para sobrevivir a todas as alternativas políticas que pode haber no goberno? Sí. Desde logo. Fantástico. Desde logo. Pareceme increíble. Sí, porque, sabes por qué? Porque todo este PEMUS nace dun proceso anterior participativo onde estaban todos, onde había unha comisión técnica na que estaban todos e o grupo de goberno naquel momento era outro. O concelleiro naquel momento era outro, o alcalde naquel momento era outro. Houbo cambio de goberno e os que gobernan agora, o alcalde actual, os concelleiros actuales, colleron aquel Móvete por Ourense, que era un proceso participativo cun cronograma e cun plan de accións moi deseñado
quero decir, cun modelo de cidade que sale da cidadanía, cun alcance e cunha participación moi alta, porque foi en torno ao 8% da poboación, que para unha cidade como Ourense é un índice de participación moi alto nun proceso participativo, e ao final collen aquel móvete e dicen, a partires do móvete vamos a redactar un novo PEMUS incorporando ese diagnóstico participativo, e todos os grupos apoian o que sale deste plan de mobilidade, co cal eu entendo que quero pensar, son moi optimista, non é que sea moi optimista, creo que neste caso son realista, eu creo que pase o que pase no goberno municipal, o modelo de cidade está aí, porque sería unha irresponsabilidade política que despois de haber involucrado a unha masa de poboación moi alta e de cidadanía no móvete por Ourense, ahora eso quedará nun caixón, vamos, pareceríame unha irresponsabilidade absoluta. Vaya, sexa así. Agardemos a ver que pasa. Exactamente. Entón, non sei se queres engadir algo máis, David. Neste tema creo que... Non sei se queres engadir algo máis. Pois non. Se che parecemos coñecer un poquinho máis a Paula, se nos conta algo que non sexa de mobilidade. A ver que nos di. A ver. Entón, neste minutiño de información persoal, sí, queremos saber unha cidade que che encante. Pois mira, encántanme moitas cidades, pero voume quedar con Ourense, porque son moi positiva, creo que dentro duns anos, se as cousas se fan ben, e se empeza un pouco a apostar polo grande potencial que ten a cidade en moitos sentidos, creo que pode ser unha cidade fantástica para vivir. Unha película? Moitas, pero bueno, a ver, déixame pensar. Voume quedar cunha que pareceme que ten unha mensaxe esperanzadora, que é A vida es bella, La vida es bella. Unha canción? Calquera de U2, With or Without You, por exemplo. Unha viaxe? Unha viaxe pendente? Ou unha viaxe que te marcara o que ti... que me marcaran algunhas, non, pero unha pendente, a Ruta 66. Esa sí que ten que estar moi ben. Sí, esa... Ten que ser moi espectacular. Inda que ten que ser en coche. En coche, claro, por eso, en coche. Pero é unha pendente, sí, esa está pendente. Un ano? Un ano, pois calquera dos anos nos que naceron os meus fillos. E tamén o 2020, creo que vai ser un ano bo. A ver, agardemos. É unha persoa? Pois unha persoa, quedome ca miña parella, co meu compañeiro de viaxe e cos meus fillos, con María e con Mateo. Fantástico, aproveitamos para saudalos. Bueno, pois isto foi todo. Non sei se estiveches cómoda. Moi cómoda, moitas gracias por invitarme. Pareceme que tedes unha iniciativa fantástica. E bueno, que cada vez vos escoite moita máis xente. Enhoraboa, os dous. Non vai ser a última vez que venes, non me preocupes. Dende logo. Pois, David, non sei se queres engadir algo máis. Non, creo que... Pola miña parte, nada máis. E nada menos. Moitas gracias por vernos.